Moi boa xente, que tal? Benvidos a unha nova conversa, benvidos como xa estades vendo aquí en pantalla, estamos hoxe con archivo adxunto. A ver se non me equivoco cos nomes, Adrián, Gerai e Javi. Sí, Exacto. correcto. Sí, sí. Vamos, que non se note que os teño aquí apuntados, que os teño aquí. O sea, que decir, non é que miras así para baixo, estaba, por si acaso, digo, vale, vamos a leerlos. Que tal, como estades? Ben, Bien, todo ben. todo ben. Moi ben, moi ben. A verdad, Vamos tirando. de momento, cos temas que foron salindo e tal, bastante contentos. Sí. Joder, porque vamos a falar. Porque sacades ahora este día 1, sacades un novo disco, sacades novo traballo, estades sacando adiantos. E claro, estades sacando nova música despois duns cuantos anos, despois dun pequeniño parón de tempiño sen ter eso, música no mercado. Como foi para vos todo este tempo así máis un pouco desconectados, por así dicilo? Pa min foi A ver, largo. sí, Hai sobre temas todo que eso. teñen que ter salido xa fai anos, refírome que xa están, pa nós xa están recesos. Sin embargo, Porque sempre lle vas dando voltas a medida que te pos a gravar e entras en estudio, tamén os modificas un pouquiño despois, adáptalos. sí que nos notamos con moitísimas ganas de volver a empezar, porque para nós foi moi complicado entre traballo, estudios e tal, compaginar poder xuntarnos. Por exemplo, Adrián estuvo estudiando fora, cousa que tamén nos complicaba moito eso de poder xuntarnos e tal. E ao final agora volvemos, temos máis facilidade, digamos, para empezar pois a xuntarnos máis, e por eso podemos pois xa empezar a gravar o disco máis en serio, preparar todo, e agora vendo os frutos que xa era hora, xa iba no tempo, temos moitas ganas pois de ver como vai indo e como sigue avanzando o traballo, claro. Pero basicamente, varios dos temas que salen neste EP hai temas de ou no álbum, bueno, hai temas de 2019 aquí. Sí. Que, bueno, unha vez rematáramos de facer o segundo disco que sacamos, pois xa empezamos a facer temas novos, e despois estuvemos parados e tal, pero bueno, como algún deles estaba ben, pois pa diante metémolo igual, o sea, si que retocas ou, bueno, Sí, ademais 5 paramos. anos ou moitos anos, si que hai cousas que a mellor pois non che molan e lle das unha volta, pero hai temas de 4 ou 5 anos, e si que hai outros agora que xa son moi actuales. Hostia, dice pronto porque, claro, vamos a profundizar moito máis nesto, creo que falemos máis Sí. das cancións publicadas, pero claro, estamos falando que vos sodes un grupo que vos formades, que empezades un pouco a vosa actividade fai xa 12 anos, no 2012, Exacto. que xa é tempo, o sea, xa estamos falando de moitos anos, aínda que, hai que dicilo, seguides son 12 anos, pero vos seguides sendo xóvenes, porque empezachedes moi novos, non? Non me acordo, 15 anos tiñamos. Cando empezamos Sí, xuntos os tres. hai dos, Nós levamos desde tínhamos os eu e Llerai 14, levamos 15 desde os anos. 12, creo, pero como archivo xunto levamos desde os 14, 15. Creo que Sí, sí. claro, nós Desde sempre fomos compañeros de clase, somos os tres da mesma edad, e íbamos, bueno, xuntos na clase. E aquí en Muros, home, hai moitos grupos, pero somos pouca xente. Entonces, era como somos todos amigos, ao final o resto dos grupos tamén, a Rapante e todos estes tamén os conocemos a todos, somos todos máis ou menos da mesma edad. Sí. E nós os tres sí que sempre estuvemos na mesma pandilla de amigos e tal, e sí que, bueno, hai un vídeo por aí por internet de nós tocando con 13 anos no baixo de Adrián cun micro colgado dun pau amarrado con cinta, cosas así que mete medo, pero Ese público. Tampouco cambiaron tanto ese, as cousas, ese a vídeo ver. é público. Teño Sí. no meu YouTube e non o quero poñer privado. Claro, é que, hostia, pero eso ten que molar. O sea, Sí, Sí, sí. velo ahora así pasados os anos a mí encántame, o sea, Sí, está guai. é moi punky ese vídeo, Sí. Pouquísimo, Cos chándales sí, do señor. instituto. Cos chándales do instituto de gimnasia. Sí. hostia, pois vou non poñer, xa vos aviso, vou poñer na descripción. Bueno, Aparte das bueno. vosas, vai estar as vosas redes e todo o rollo para que a xente vos escoite, sepa onde está a vosa música, pero vai estar tamén enlace a eso porque, joder, aparte, coño, vos sodes punkis, faces unha música que tamén vai moi acorde a que eses comezos non se borren, non queden ocultos. Sí, claro. De feito, o vídeo é tocando unha canción de La Polla Records, o sea que, E el ojo TV, ¿no? sí. Hostia, que bo, o sea, porque claro, eu non quería falalo, pero ao final é inevitable o feito do que comentabades, sodes de Muros.
E xa é como que é moi trillado, aquí xa pasaron moitas bandas de Muros, tampouco vamos a meternos moito nese tema, ¿no? Pero claro que, joder, vos estades nun sitio que está cheo de música e está cheo de bandas moi diferentes entre vos, que sois iguales pero ao mesmo tempo diferentes e claro, é inevitable un pouco preguntarvos por esos inicios, por como foi cando vos xuntachedes, por como empezastedes a tocar, como lembrades esas primeiras veces. A ver, eu non sei se vos pensades que íbamos a pois acabar tomando tan en serio e tal. Desde un principio sí que o ves como en plan, bueno, vamos abrir unha sala de música tal, que é a Sala Nasmo, e dis ti, vamos ir aquí, vamos a pasar as tardes, en vez de ir tomar unhas cañas, vamos aquí, as cañas tomámolas despois, poño, imagínate tal. Con 14 anos poucas Empezas cañas. así. Vamos. Bueno, poucas cañas, ou polo menos poucas cañas legales. Igual, no, tamén pode ser. Sí. Empezas así, pouco a pouco vas tirando para diante. Entre eso é que como non sei a razón, pero como a cultura musical en Muros é tan amplia, como que eso te axuda a velo máis normal, como que non eres o raro que fai música, sino que como a ti hai outros 20 igual, axuda a que sigas tirando para diante e hasta ahora, vaya, que estaremos pois no mellor momento desde que empezamos prácticamente. Sí, eu aí destaco moito a labor de ter unha sala municipal, sobre todo. Porque ao final, quires que non, si tes medios, anímache a facer cousas. Si ti te grabas un disco na túa casa con 14 anos con un MP3 vai sonar a merda e non te vas a animar a seguir traballando. Pero se che graban un disco, non de estudio, pero que sona, pois xa anímache a facer outro, vas medrando, vaste... Feito eso, dis que hai grupos moi variopintos en Muros, é verdad. Pero casi todos empezamos tocando o mismo. Refero as mesmas versións dos mesmos grupos de sempre. Ao final, cada banda vai tirando para unha rama diferente, nós estamos tirando máis a un punk rock un pouco máis pesado, hai xente que, por exemplo, os Maestro, bueno, Capital Boscoff agora, que están facendo un tema máis indie que mola moito, que agora xa se empezan, as bandas empezanse a definir, os grapantes teñen o seu rollo tamén, Disdexia tamén, está guai. E Claro, claro, a ver, perdón, Dani, o sí, tema no. dos grupos de Muros eu tamén o vexo un pouco como unha evolución ao largo do tempo, no sentido de que, bueno, nós xa somos unha, digamos, das últimas generacións que ten grupos en Muros, ojalá viñan máis, pero nós cando éramos pequeños xa tiñamos de referencia outros grupos que existían de antes, como, bueno, era un grupo que, por exemplo, tiña antes Miguel de Tributarina que se chamaba Suís, estaba outro grupo que se chamaba Trapos Sucios, que son varios dos que ahora están en Dereiva tamén e tal, que eses son xente que nos leva a nós 10 anos tranquilamente. Entonces, nós crecemos xa escoitando música do pueblo. Para min iso é moi importante polo feito de que ter no pueblo grupos nos que fijarte. Tamén a aparición que empezaba xa a haber edicións do Castelo Rock, e ti querías ter un grupo para tocar no Castelo Rock. Un pouco todos tiñamos esa mesma base, Muro sempre foi un sitio de escoitar moito rock estatal, un rollo así moi punky, gatillazos, reincidentes, bueno, estes grupos que rularon un montón de anos, aínda que agora xa non estén tanto de moda, entre comillas. E todos partimos un pouco de eso, é todo un pouco aí ese caldo de cultivo xunto ca Nasmo, e a Nasmo tuvo épocas de ter 15, 20 grupos en activo. É unha barbaridade. Non todos tocando en directo e tal, pero sí que había un montón de grupos. Eso creo que é un pouco que provoca que haba esta gran cantidad de bandas en Muros e sobre todo ahora mismo tamén o feito de que todas estén xa, bueno, un pouquiño nun nivel máis profesional, entre comillas, sobre todo, bueno, os Rapantes xa é outro nivel ahora mismo, pero sí que todas as bandas que están collendo un nivel de profesionalización moito máis alto, como que uns aos outros nos vamos empuxando a intentar mellorar o nivel. Antes facíanse maquetas na casa, agora xa todos os grupos vamos a gravar un estudio. Agora todo o mundo fai videoclips, todo o mundo intenta traballar cun diseñador, todo o mundo intenta xestionar as redes dun xeito máis profesional posible. E todo iso tamén entendo que fai que pois, os grupos de aquí salan un pouquiño máis e sean un pouquiño máis conocidos por Galicia e tal. Unha evolución lóxica, non? Quizáis, o feito de, claro, ao principio, o que falabas, non? Sodes moita xente, aínda que había esos exemplos que comentabas de xente un pouco máis maior, pero claro, todos, pois eso, vos, Liesdexia, Capital, tal, xente un pouco máis da idade, non? Así un pouco todos estades nesa franja, os rapans e demais. Claro, agora
o mismo que ter referentes pois levaba a tocar, agora ter xente que xa empeza a ter esa profesionalización, que xa os proxectos pois teñen máis sentido, que sigue sendo disfrutar e tal, pero xa hai outra cousa, vos obliga a todos un pouco a decir, hostia, pois joder, vamos a facelo tamén en serio, non? Vamos a deixar de ser eses rapaces que cantaban no garaxe co micro colgado e cos chandas do colexio a, pois polo menos ofrecer un produto que se poida ver que digas, coño, é que isto non son simplemente tres rapaces que se van a tomar unhas cervezas e van a tocar, senón que queredes facer algo con sentido, non? Xusto. Sí, a ver, eu dixo xusto eso, ademais como tamén consideramos que hubo un salto de calidad nos temas que estábamos facendo, xa notanse máis serios que o noso último pois EP, digamos, queríamos tamén plasmar eso ao mesmo tempo na profesionalidade, tanto de ao mellor pois tanto a hora de gravalo, que sonara todo perfecto, despois tamén pois a hora de todo o tema do marketing, publicidade, etcétera, que parecera todo máis serio. Por exemplo, ahora sacando singles que salían todos con a súa carátula, despois con todos os temas, e que fora todo, digamos, un pouco máis profesionalizado de como viñemos hasta ahora. Sí, ao final se lle dedicas cariño aos temas tamén che gusta tanto na parte, por exemplo, eu cas letras, que me queimo moito con elas. Si lle dedico moitas horas a unha letra, gústame que esa letra sea un single, sabes, a que máis me gusta. Pois este vai ser un single. Puxemos 3 singles, os 3 máis ou menos equilibrados, un en gallego, outro en castellano, así un pouco tal, un pouco máis punky, un pouco máis melódico. E ao final son temas que diste, va, gústanme, por que non lle vou a dedicar tamén o cariño a nivel carátula, sabes? No momento en que lle dedicas horas ao tema, a compoñelo, a facelo, a machacalo, no estudio a producilo e todo o rollo, mola tamén dedicarllo a parte estética, a parte redes, movelo ben para que funcione tamén. Ao final somos un grupo pequeno, da igual como sonemos, que nos van a escoitar os de sempre son os que nos van a axudar a movernos. Entón un pouco Sí, por aí. pero sobre todo tamén porque creo que a música hoxe en día a imagen colleu moita importancia. Entra polos É ollos. dicir, xa non é solo ter un bo tema ou ter unha boa canción en sí, senón tamén hai que ter unha boa imagen para esa canción. E feito, por exemplo, hoxe en día os videoclips tamén é algo que fai que unha canción entre moito máis polos ollos. Podes ter unha canción moi boa cunha mala imagen que non triunfe e podes ter unha canción moi cativa cunha boa imagen que chegue moi lonxe. Entón, nese punto, bueno, pois supoño que hai que irse adecuando aos tempos e traballando do mellor xeito posible. Eu xustamente íbamos comentar un pouco ese tema, non? Porque, joder, ahora estamos nun punto no que comparando, ahora, se nos vamos fai 12 anos, o mundo da música, o mundo do streaming, o mundo de todo, non era nin unha décima parte do que é agora, é un pouco o que dicides agora, non? O feito de, claro, vos sacades música, o mesmo día que vos ides a sacar as vosas cancións, ou o día que vai salir este disco, van a salir 800.000 cancións en todo o mundo, xa non só aquí nin Galicia, nin España, nin nada, vai ser 300.000 cancións. E claro, unha forma de que a xente pois se poida quedar é precisamente eso, non? Antes igual sacabas unha canción, facías unha carátula daquela maneira ou case sin carátula, e bueno, podías chegar a xente, pero agora é como eso, non? De, hostia, a mellor ti estás no Spotify, sale a vosa canción, ves unha carátula de mierda ou que non chama, e igual xa nin te molestas en pulsar. Sí, sí que é así, Sí. básicamente. Porque ahora, É E que incluso vivimos un pouco nesa época na que se vende tamén todo nun formato moito máis rollo corto, single, sí, LP, sabe? En plan, o sea, 3 cancións, como moito. Nós agora sacamos este álbum completo porque polo feito de que, pois, eran varios temas vellos, tiñamos ganas de sacar un disco en estudio profesional de larga duración, e dixemos, pois vamos a sacar un disco grande, pero hoxe en día está todo moito máis enfocado a saco 2 singles e 3 temas despois xuntos, sabes? E e funciona vendelo mellor. en formato moito máis corto, porque moita xente pon o tema 10 segundos, isto xa non me gusta, pumba, siguiente. E antes, cando tiñas un disco no coche, daba 40 voltas, Claro. hasta que se rayara. é que agora de feito o habitual de a min pois mólame cando bandas novas, cando bandas que novas, vos levas 12 anos, pero bandas que non tedes
moita xente, un alcance grande, que vaiades ao contrario, de dicir, porque ao final ahora calquera artista mainstream, o que dicía, non saca 5 cancións e despois o EP son 3, o sea, incluso o traballo son menos dos singles publicados. E vos colledes e decides 3 singles e veña, sacamos disco. E pareceme guai porque claro, se vos ides xa ao mismo ritmo de ter que sacar todas as semanas cancións, que é o que fai todo o mundo, home, igual vos funciona, pero é un pouco, non, como, hostia, pa que? Pois, mira, facelo así, un pouco distinto, e tamén unha forma de reivindicarse. De feito, creo que ahora mismo o que facemos é máis punk incluso que moitos grupos punk. O sea, algo normal como eso se pode considerar punk, tío. Non, mais tiñamos ganas de quitar un disco, a verdad. Son temas que levamos tocando en directo, non todos, pero hai algúns que xa levamos tocando desde que sacamos outro disco, xa tiñamos algún que tocamos un mes despois. Entón son temas que levan desde 2019 sonando xa en directo. Xa todos sonaron en directo algunha vez, de feito. Dos 8 que ten o disco, todos sonaron en directo algunha vez. E ao final dixemos, vamos a sacar os 8, facemos un disco. Facíanos ilusión tamén o tema de ter un disco físico, nunca fixemos discos físicos, é o primeiro disco físico que imos a quitar. En parte tamén, pois, facelo como se fixo sempre, non? Mais xa teremos tempo de sacar singles e de ir evolucionando como banda e buscando sonido a base de EPs de 3 cancións, non? Ademais Por que... eso tampouco tería, sí, perdona, No, Daniel. no, Tampouco tería tanto sentido como sacar así rollo tantos singles e tal, tendo as cancións tanto tempo, pasaron, eu que sei, desde que as creamos, por exemplo, algunhas, pois como dixemos, 4 anos ou así, non sei, non tería como moito sentido escoller ahora e ir sacando singles, cando ao mellor hai xente que xa leva escuitando moitísimo tempo, penso que como máis sentido sacar o disco, dicir, este é o noso traballo enteiro, obviamente algún single sí, para que vexas máis ou menos como vai ir pois o disco, porque ao final o disco sí que vai na línea dos 3 singles que sacamos, creo que son un bo resumen, e a partir de aí sacalo, pois, polo que decíamos tamén, porque nos fai ilusión, tanto o tema de sacar o disco e tal, sacalo todo xunto, así, vaya. Claro, porque, joder, vos, volvo a repetir outra vez, xente, estou sendo moi pesado co dato, pero levades 12 anos e paréceme que co tempo que levades, co percorrido que levades con xa os outros EPs xa publicado, con concertos feitos, con actuación no Resurrection, con moitas cousas xa, cumprindo o soño do castelo que xa estivechedes tamén, estas cousiñas, que ahora tamén un pouco decir, pois, oye, sacamos un disco que dices físico, cumprides un soño, un pouco de, oye, pois temos un disco físico, que vos dará fama, non vos dará fama, oxala que vos dé moito recoñecemento, porque os adentros molan moito, pero polo menos que vos quedes contentos, non de, oye, pois mira, sacamos un novo disco, o temos en físico, é o que queremos ter estas cancións aí que queden para a historia, punto, non? Que as escoiten nosos fillos, non? Como se suele decir. Sí, esa Que cousa as teñan aí para escoitar. que sona moi romántico, pero que ao final é un pouco verdade, non? Porque é dicir, joder, porque se vos xa sabedes perfectamente que se foredes a facer música para gañar cartos, seguramente non teríades sacado isto ni sequera, verdad? Non estaría Estaríamos planteado deste facendo xeito outra cousa. e non estaríamos tocando este estilo tampouco, porque é certo que o estilo, bueno, chamémoslle se queremos definirlo de alguna forma, o un rock que tocamos nós, é certo que hoxe en día está un pouquiño, pois é unha música que vai perdendo cada vez máis forza e estáse convertindo un pouco máis en música de nicho, chamémoslle. Pois non tanto, eu creo que hai outros estilos que están indo ahora mismo máis para arriba. Tanto xa, o sea, tanto falo en gallego como en castellano, Sí. pero entón, bueno, pois ao final nós tocamos o que nos gusta. Tampouco me parece plan, eu sei que se fixera canción de outro estilo terían máis alcance, pero tampouco nos parece ben cambiar o noso gusto para ajustarlle a xente. Eu fago o que me mola, sacamos os nosos temas, a quen lle mole por nós encantados, e a quen non lle guste, eu que sei, hai 30.000 propostas por aí para escoitar o que che dé a gana, sabes? Sí, é como o tema do idioma. Refírome, compoñemos en gallego e castellano, eu falo gallego de toda a vida, eles tamén, porque me sale, refírome, ao final a música que consumo é en castellano. Entonces, eu non miro, porque sí que eu supoño que tocando en gallego móveste mellor por Galicia. Eso é así. No circuito de bandas de Galicia móveste mellor.
Eu cando estou facendo un tema non penso en plan, vou facer en gallego porque me movo mellor polo circuito de bandas de Galicia, sabes? Simplemente, pois, saliume en castellano ou saliume en gallego. Si que hai temas, pois, que dis ti, vale, vou falar do lume dos incendios en Galicia. Pois vou intentar facer en gallego, polo menos. Pero si no, como sala, nunca me forcei a... Gustaríame facer un disco todo en gallego, porque ao final é o idioma que máis falo, é a miña lengua materna, pero eso, nunca me pechei por idiomas nin por nada. E con eso todo. E quedas tres claves, estás dando claves moi importantes porque para que cambiar o estilo? A música que vos mola ou o que vos sentides cómodos é o que facedes. E co idioma o mismo, a min, joder, quen compón en galego porque queren galego de puta madre. Bandas galegas que compoñen en castelán porque igual lle sale en castelán, porque ao final eu vou entendendo moito máis. Eu sou unha persona totalmente negada para facer música, non sei tocar nada, non teño nin idea de tocar instrumentos, non sei compoñer, nin sei facer nada, pero ao ir falando con tantos grupos vou entendendo un pouco como é a cuestión. E ao final, claro, para compoñer e para tocar, vos pasades un pouco ou vos influe todo o que escoitades e dunha... Lóxicamente, home, é moi raro, non? Que igual se escoitades todo o reggaetón que a música que vos sale tocar sexa punk, non? É un pouco, sería un pouco, non creo que pase moito esas cousas. Entón, pois tirar un pouco polo que vos mola e pa diante. E, o sea, cada un... a ver, non todos, dos tres, digamos, non todos temos os mismos gustos musicales, pero sí que si tuviéramos que buscar do que lle gusta a cada un, todo ese punto común está un pouco resumido no que facemos, no que levamos facendo estes anos. Despois, pois ao millor a Adrián gustalle moito máis grupos dun rollo así inglés, como pode ser, eu que sei, Frank Carter ou cousas así. Eu ao millor, pois, a veces tiro máis polo estatal típico de aquí, como pode ser Desacato ou grupos así. Gerai, pois, ten outros gustos. Pero o punto común donde nos topamos cómodos, sobre todo compoñendo, porque, bueno, esténdome aquí, pero si queres cortar, córtame, pero... É a vosa canle, o sea, fala de vos, que eu xa falo moito. Por exemplo, a hora de compoñer, non sei... Teño comentado isto con moitos grupos e tal, pero, por exemplo, nós compoñemos sempre os tres xuntos. Hai moitísimos grupos nos que compón unha persona. Nós, polo general, todos os temas deste último disco están feitos os tres ao mesmo tempo. Sempre, sí que, por exemplo, cada un asume máis certos roles. Por exemplo, Adrián asume prácticamente completamente o tema da letra. E por outro lado, ao mellor, eu asumo máis o tema da música, aínda que toco a batería, como noutros grupos toco a guitarra e tal, asumo máis o tema da música, pero sempre nos gusta moito traballar os tres en conxunto. É máis complicado porque hai que estar os tres xuntos e non se dedica tanto tempo na casa por individual, pero cando temos ese momento de chispa, esa hora fatídica que ti o notas, ademais, cando estás, e notas que sale, e hai veces que en unha tarde temos sacado un tema. En 3 horas tes un tema feito. Eso sí, despois ao mellor unha semana non sacas nada, pero... Ou un mes. Pero, bueno, a nós funcionanos traballar así. Como non ides a tardar tempo en sacar o disco? Se ainda por riba para compoñer tedes que estar os tres xuntos, xa, hostia, claro, tarda todo moito máis. Despois tamén temos que ao mellor temos preparados tamén, porque isto é o mítico que non se di. Ao mellor levas 2 meses cun tema que dis ti, vamos a sacar adiante, despois de estar 2 meses, 3 meses, chegas, escoitas o que fixestes e dis, que puta mierda é esta, como fomos capaces de pensar que isto podíamos hablar de alguma maneira. Así pasounos unhas cuantas veces xa, e ao final, pois, é o que hai, e sobre todo, como dis ti, claro, xuntándonos os tres e tal, tamén nos divertimos máis, porque a verdade é que pasamos de puta madre cando tal, pois preparando a letra, que non sei que, si isto risas cunha cousa, risas con outra, eu non sería o mismo que chegar a casa, me puxera diante do ordenador, collera o baixo ou o que fora, me puxera a tocar eu solo ali, que está ben tamén, pero ao final, entre os tres, non sei, tamén tes máis puntos de vista, etcétera, para o meu gusto, moito máis entretenido de facer desa maneira. Está guai, a ningún de nós nos importa dixerlle aos demais que é unha puta merda a idea que estás tendo, que eso está de puta madre. Moitas veces, Que clave eso, esa sinceridade e esa forma tamén é importante.
E sobre todo Sí, pasalo sí. guai, non? Todo, creo que unha parte importante que ten que ter claro todo o mundo que se quere dedicar á música é que os ensaios, os concertos, as grabacións, a promoción, todo o que fagades, que sexa algo divertido e que digades, Sí. joder, pois estou aquí cos meus colegas, o pasamos ben. E despois xa, o que veña, pois xa virá. Pero ter esos momentos que non sexa un agobio, non? Porque senón xa terá que ser un coñazo se Sí. vas agobiado. Todo ao Para final nós, o nós o facemos enfocado a disfrutar, o sea, no tema este de compoñer e tal, a mí si me dis un miércoles pola tarde, ao salir de traballar ás 7 da tarde, que me teño que poñer a facer un tema porque temos que facelo, porque quero sacar o que sea, a verdad, ao mellor dame bastante pereza. Ahora, si o viernes pola tarde quedamos nós os tres, abrimos unhas cervezas e nos poñemos, non me importa estar 3 horas dándolle o tema, estás nun ambiente moito máis cómodo, nun momento que has parar, falas de calquer do que che dé a gana, retomas o tema. É unha forma de traballar moito máis amena, é verdad, nós temos o grupo, pois, home, a min encanta que a xente lle molen os temas e tal, pero temos o grupo para disfrute personal. Entón, pois, dese xeito, todo se fai moito máis ameno. Como foron neses comezos, esas primeiras actuacións? Como lembrades, ese archivo adxunto das primeiras veces? algunhas mellores, outras peores. Pero hubo mítico concierto que diste, buah, de puta madre, sonabas de puta madre, non sei que, despois ao mellor enseñanche un vídeo, o baixo estaba desafinado, o Buah, no dragousa non sei que, non dabas a nota que era, malo hubo un bueno, solo. Malo hubo do instituto. malo ese, sí. Que ese foi un Eh, desastre. Foi porque estaba desafinado as cousas, non nos Cóntame máis, escoitábamos. Cóntame máis. Instituto, cantos anos tiñamos? 16? 17? 17, non sei. 16, eu creo Fomos que tocar 16. ao instituto. O baixo estaba desafinado, pero porque, non sei, alguén lle debeu tropezar a algo e estaba desafinado. Non íbamos a tempo porque non nos escoitábamos. Foron desastres, pasáromoslo moi ben, pero Sí, foron todo desastres. montado ali no salón de atos a eito, pero bueno, Sí. eu que sei, A todos o ver, pasamos tocamos no ben, así instituto. que É unha meta tamén tocar no instituto. Joder, tamén. eses A sitios ver, que por lo menos... Outro cheque aí, Sí. foi dos primeiros, despois eu recordo despois outro que unha das cousas que menos, por lo menos a mí me gustan é cando tocas para un sitio onde a xente está sentada. Creo que se perde moitísimo de conexión, ti ves a xente como se fora un teatro e para o noso tipo de música non pega absolutamente nada, o sea, non, eu necesito ver a xente, cantas máis hostias estén dando diante de min, mellor me paso eu e creo que mellor se pasan eles. Como algunha vez, pois, cando estás empezando sobre todo, o mellor tocas nun salón de atos, con sillas no medio e tal, son conciertos que tocas como máis en baixo, digamos, obviamente intentando dar sempre todo, pero non xa non sintes o mismo nin ti con a xente, nin a xente contigo. Claro, é que facervos tocar a vos en sitios con xente sentada, hostia, que putada, realmente. Non é É o que mismo. non sei, nunca vos vin en directo, non, pero escoitando vos a música, é que non é música para estar quietos, nin para que vos estedes quietos, nin para que sexa eso como un funeral, para nada. No, bastante deprimente, sí. Sí pasa eso, bastante deprimente. Damos o bo que temos é que temos tocado para 3 personas e tocar como se tocáramos para 100. Prefiro, ao final, eso ao final é o que importa, creo eu. Si esas 3 que che ven, polo menos que se vean contentas para casa. Que lles guste o que fas e que lles mole, que así é como de 3 pasas a ter 6 e de 6 pasas a ter 20. Se a ti che gusta o que fas, ao final vai acabar gustando aos demais ou non, pero polo menos vai che vir escoitar a xente. Sí, porque ao final, pois xa tedes concertos tedes uns cuantos concertos, xa tedes esas experiencias en festivales, xa podedes falar moito deso, non? Se vos tocades, por exemplo, nun escenario con 30.000 persoas que están ali, pero que non vos están vendo, claro, está de puta madre tocar para 30.000 persoas, pero ao final véase como vale, sí, pero estamos tocando para quen? Se nadie está facendo caso da nosa música, non? Un pouco Sí, claro, a ver, ao final eu esta é a opinión personal miña, pero prefiero ter 60 persoas nun concerto enganchadísimas e non 300 que me están vendo de rebote e que non lle mola o rollo.
esas 60 enganchadísimas que o están dando todo e disfrutando ao mesmo tempo con nós, ese é o que de verdade che fai disfrutar dun concerto cando estás tocando. Eu noto moitísimo cando estou tocando en directo, cando a xente lle está molando ou cando están ali por estar, sabes? Entón, esa conexión, pois, nótase moito e eu sí que non, bueno, desde o miño punto de vista sí que preferiría ter menos xente enganchada que ter moita que pase de todo. É máis que a música que facedes, non? Porque ao final, eu que sei, un cantautor, un grupo un pouco máis pop ou alguén que toque algo máis clásico ou alguén que toque algo tradi que sexa unha música que non requira quizáis un pouco dun público activo, pois igual non pasa tanto ou non o nota tanto non, que está tocando de, bueno, pois está a xente quieta. Pero claro, eu me imagino a vos tocando a vosa música co público así quieto, sen facer un solo pogo, sen facer movimientos, sen as hostias que poda haber entre a xente que vos ve, e claro, imagino que tamén ten que ser como, hostia, os estamos a facer tan mal que non se quere mover nadie, ni sequera un pouco un movimento de cabeza. Ao final, tens que poñerte un pouco de actitud tamén. Moitos Sí. concertos demos de que a primeira mitad do concerto era así, e a base de actitud e de enganchar a xente, enganchala a ti. E ao final acabar facendo pogos e tirando cervezas polo aire. Hai Cal é, veces que non se pode, pero cal é o mellor concerto ou do que tedes mellor lembranza ata de agora? bueno, creo que estamos de acordo os tres. Sí, eu Bueno, eu creo teño Sí, no dous, que eu mellor teño sí, dous. nos outros puestos pode haber Sí, discrepancias, no mellor estamos todos claros. no mellor estamos todos de acordo, porque foi no ese Reso e cadrou de maravilla ese día, porque fomos na warm-up, tocamos nos solos, non había nadie máis tocando e apenas había esas cancións. Había como 6, 7 mil personas, polo que nos dixeron, porque eu nin puta idea, ali había xente que eu non vía onde acababa, e os de diante estaban facendo pogos e sabían as letras. Eu quedei alucinando, índome a Viveiro tocar. No segundo puesto, eu non sei vos. No primeiro estamos para de acordo, min non? ese mismo ano fomos tocar tamén ao Castelo Rock, creo que era a Cando choveu, nosa terceira vez, choveu. pode ser? Ese foi un Sí, concertazo. ese ano nos viñamos moi rodados porque ensaiáramos todo o que pudéramos e máis para ir levar ao Resurrection, obviamente é un sitio no que queres levar todo de puta madre para non liala. Ese mismo ano, máis adiante, foi o Castelo Rock tamén, levábamos todo ensaiado, primeiro do Resu e despois para seguir ensaiando para ir ao Castelo Rock. Eu creo que podíamos tocar incluso cos ollos cerrados se fixera falta, e recordo que foi unha locura. Ademais estuvo chovendo, a xente estaba animadísima porque empezou a chover e a xente non se pirou, a xente seguía ali, seguía a tope, facendo pogos, cantando con nós. Recordo que Eso na ademais, sí, deixáronnos Todo tocar isto ás 4 da mañán, porque pechábamos o 4 da festival. mañá. claro. Diluviando Se te na imaginas casa. tamén como andaba a xente esa hora. Hostia, que bo. E tocáramos, estuvo foi moi o guapo, único, tío. o único día onde viñera o irmán de Javi a tocar a gaita, en Madrid Noche en las Trincheras. O malo é que nos cortaron, non podemos tocar o concerto enteiro porque se estaba mollando todo, era un peligro. Pero foi un concertazo, breve, pero de puta Pero madre. intenso, non? Tamén. Sí, intenso. Exacto, tocamos uns 25 minutos, pero Pero que 25 imparables. minutos. Sí, Suele sí. ser 35, así que tampouco foi unha locura. Perdemos, pero Sí, a ver, para min tamén si teño que facer así o rollo rollito ranking, o mellor tamén foi o Resu, un pouco por todo, xa non só polo concerto, que foi unha locura o feito de tocar para tanta xente, sobre todo tan implicada, porque é certo que, bueno, non sei se fostes algunha vez ao Resu, Eu, pero nos, eu a ver se este ano podo quitarme pois, o... pois proba a ir. Está guai, está É guai. unha pasada. Nós que fomos tamén Foi varias moitos veces de anos. público, a xente a forma de vivir que ten a peña que vai ao Resu ou ese estilo de música e tal, é a leche. Si que poñería no primeiro puesto ese concerto tamén un pouco pola historia, porque nós nese momento que teríamos? Teríamos 21, 22 anos, Claro, alá de carreiras. arrancamos en 2 coches 6 chavales para Viveiro, que parecíamos os gitanos co coche cargado hasta as trancas. Chegamos ali, non nos querían abrir, o sea, non sabían quen éramos, obviamente, chegamos ás acreditacións, non é por decíannos, non é por esta porta, e nós, non, é que vimos a tocar, sabes, en plan, o feito de ir nós, como chavales, tamén viñeran algúns dos que están en Lisdesia a botarnos unha man para facer o vídeo,
éramos como xente moi xoven, disfrutando moito do que lle gusta, e a experiencia esa foi increíble. Hostia, é que é niño, O sea, estamos falando de no mesmo ano que o que dicías ao principio, o Castelo, que é un evento que todas as bandas de aí queredes tocar, e o Resu, que ao final estamos falando do festival de música rock, o festival máis tocho que hai en Galicia e en España, é o máis Así que Sí, tocho, sen dúbida está aí o Viñarro, pero o Viñarro xa tamén vai un pouco outro rollo. E coño, que guai poder facelo. E aparte con dúas experiencias boas, ¿no? Porque eu non sei, eu teño sempre o medo cando algún grupo vai ao Son do Camiño, o Resurrection, que era festival así un pouco grande. Claro, o que eu falaba antes, non? De ou non te xente, ou está xente para outras cousas, e se ainda por riba vos no Resu había moita xente e o grosso que estaba adiante era todo peña que estaba a tope, vamos, o sea, perfecto. É que era na warm-up. Sí, Viña a xente... claro, a nós Éramos os primeiros grupos que tocábamos, a basicamente. tocarnos na Warm Up ese primeiro día solo estaba ese estadio, digamos, así que ao final a xente acumulouse toda aí, ademais o primeiro grupo, a xente parecía que tiña ganas de festa, nós creo que ya demos, así que moi contentos, a verdad, por esa experiencia, que ao final é algo do que non nos vamos a olvidar nunca, creo eu, vaya. É que xusto que comentabas ti, Dani, de o feito de grupos, chamémoslle en macrofestivales, grupos emerxentes así. Por exemplo, cando o Rapan saliron para o Son do Camiño, eu vin os horarios. Bueno, ahora mismo o fenómeno Rapan xa é algo moito terriblemente grande, sabes? Despois de vender 2 capitoles e así. Pero eu cando vin a hora, 3 da tarde, dixen eu, isto é peligroso, no sentido de, obviamente, eles moven moita xente en Santiago, pero é peligroso no sentido de 3 da tarde, creo que era o jueves, igual te comes unha mierda, no sentido de pode estar moi baldeiro. E ao final non, que eu estuve ali e a Que non pista de foi, abaixo estaba a que non reventar. foi Estuvo apoteósico. guapísimo. Pero sí que nese sentido, dependendo do horario que che toque, o que pode ser unha experiencia super, super, super guai para un grupo emergente se pode convertir en algo non tan positivo, porque normalmente cando vas a un sitio deses a tocar, si tes a oportunidade, poslle un montón de ganas detrás a preparar un directo para o mellor posible, podes chegar ali e ser un concerto, bueno, que non vai estar mal, va a sonar ben, porque os medios que hai nese tipo de festivales son moi bons, e se o levas ben preparado vai estar ben, pero podes levar unhas expectativas moi altas para o que dispois pode ser na realidade. Que nese caso non foi para nada así, joder, de puta madre, pero sí que ten habido bandas que lle ten tocado pois nun horario cativo e tocas para 10 persoas. Onde vos gustaría tocar? Que é ese sitio que diríades, joder, me molaría este festival, me molaría poder ir a esta sala? Onde sería o voso obxectivo de dicir, buah, con isto xa cumpliríamos todo? Pa min cumplimos o Correso. pero se pudiera elegir outro eu, a mí gustaría ir ao Tsunami. Porque fun e hai un rollo moi guai no Tsunami. Ademais é moi do noso rollo. Pero eso, A para ver, min tamén, tocamos moito co obviamente, Correso. un Viña estaría de puta madre tamén, obviamente. Eu Non xa sei, non hai tiro moitos... eu xa non tiro a perfil tan alto, Eu Xa, tiro máis aquí, por exemplo, a min faríame moita ilusión, porque aínda nunca toquei, tocar en Capitol. Home, Eu si, teño en moitas salas. ganas de tocar en Capitol. E despois se me dis festis, bueno, eu creo que un Revenidas ou así Hmm. é algo moi guai. O sea, nun Revenidas eu vou aproveitar, se hai alguén ahora mismo dos Revenidas que está vendo isto, Aí, seguramente aí, aí. non creo que teñades o cartel totalmente pechado, ou igual sí, pero oye, metedeos, sabes, aí o sábado que o sábado desde as 12 está sonando música xa, seguro que hai un oquiño para metelos e vai estar de puta madre, o sea, mira, aparte con disco novo que vamos a falar agora xa do novo traballo, teñen ganas, levan dende o 19 sen estar así tan activos con música nova, así que xente os Revenidas,
oye, cumprides xa un dos obxectivos. Se os do Viñarrock tamén queredes e os do Tsunami queren añadir algo tamén a última hora, tamén podedes, O sea, isto está contratación aberta, non, chavales? Quen chame, pode... Sempre aberta. Vas pa diante. Mira, vamos a falar deste novo disco, porque, como dicía des tres adiantos publicados, de Tendencia Suicida, Lume e Oído Cochina, se tedes un pouco falando deso, non? Pero como foi para vos o recibimiento da xente? Como foi volver outra vez a esta cousa de publicamos, a ver que tal, que feedback? Como foron estas semanas publicando estas novas cancións? Dalle, Adrián, veña. Eu. A ver, estuvo guai. Millor do esperado. Refírome ao final, nos o malo e máis o bo que temos é que sempre vamos cas expectativas moi baixas con todo. Pasounos cando fomos ao Real Sue e tuvemos tanta xente ali que ao final flipamos. Si vas cas expectativas altas podes te levar unha hostia. Entonces, en este caso, ao final, non sabemos hasta onde podemos chegar. Temos un tema que o petou moito, que foi Madre a Noche, que escoita moitísima xente en Spotify porque é un poema popular, pero sabemos que nosa área onde nos movemos é Santiago, Muros, toda a zona de norte de Galicia, vamos, a Coruña. Estáse movendo ben, a xente gustoulle. A min o que máis me interesa ao final é o feedback da peña que che sincera, porque sí que o círculo cercano gustoulle, e iso para min é super importante, sobre todo en bandas dali de Muros, xente ca que nos levamos ben, ca que tocamos algunha vez e que nos botaron a man con moitas cousas, o feedback é bo. Nós estamos moi contentos tamén co sonido, conseguimos o sonido que máis ou menos estábamos buscando, creo que acertamos tanto en estudio como en diseño, creo que vai todo un pouco da man. Eu personalmente estou contento e o círculo cercano a min e todo o feedback que tuven de arredor, e por redes tamén, a xente moi amable e moi guai, e parece que lle foi gustando un pouco todo. Que máis vamos a poder ver? Porque o disco sale mañán, sí, vai a ser mañán. Se non é mañán porque hoxe igual é outro día, porque, xente, xa sabedes que últimamente digo moito, o tempo é moi relativo. O sea, igual hoxe estamos a día 29, pero igual é día 26, porque o tempo de repente está nun día que pasan horas e daste cuenta de que é outro día. Pero no código publicado, que vamos a encontrar no que está inédito e todavía non se escuitou? Os que foron aos concertos sí, pero os que non pudemos ir, que vamos a encontrar aí? Hai unha cousa que falamos os tres, que estábamos os tres de acordo, é que sacamos os tres singles, están guai, pero elegimos os singles antes de gravar, de ter todo final, ¿no? E hai temas que serían single, para min. Temas que non saliron. Tras estar grabado dixemos, pois igual non escollemos ben, pero ahora xa están os diseños feitos, así que van a ir estes. Pero Básicamente. sí, eu creo que o nivel normalmente, ao millor, pois moitas veces ao largo todo dun álbum, pois suele haber 2, 3 temas que están moi por riba do resto, e se algo tuvera que destacar deste disco que imos sacar, é que o nivel medio, chamémoslle moi alto, é dicir, costaríame moito escoller os 3 millores temas. Xa non só polo cariño que lle podo ter, pero polo feito de que creo que hai un nivel medio moi alto. Pode haber a xente que lle mole moito un tema, outro outra, pero creo que vai estar moi igualado, non o feito de, pois, moitas veces hai isto de a todo mundo lle gusta esta canción e o resto parece que a nadie lle importa. Eu creo que neste caso está todo moi parexo e eu creo que faltan por salir, dos 5 temas que quedan por salir, eu creo que 4 podrían ser un single, é que son bos. Hostia, que digades eso, Infame. que digades eso vos o disco, aparte sonando bastante real, que decir que non me sona a queremos vender a moto. No, no. O normal, No. o normal é precisamente que o min unha cousa que me jode, non, cando escoitas os adiantos dun disco e diste, buah, que temazos, e despois escoitas o resto e diste, buah, por exemplo, en bandas de punk, máis rock, en xente de música cañera, escoitas o resto e diste, joder, pero estas son moi suaves, e é como, buah, me sacaches que tens que sacar tamén o bo para que a xente se enganche, pero como, vale, sí, é como se cando os trailers das películas, non? Que no trailer xa tes as mellores escenas dunha película de comedia, e despois diste, vale, e o resto que? Non, é normal. E a mí iso dame un baixón que flipades, Se É pasa. que eso de feito
Notei un pouco, por exemplo, bueno, que a mí é un grupo que me mola bastante e tal, sempre me gustou. Sacou a fai pouco o disco Lendacaris, sacou un disco de 12 temas. Bueno, só había sacado un single e tal, eu escoiteime o disco enteiro. Pero é que dun disco de 14 cancións, e digo con todo o respeto do mundo, sirven para algo 3. Hai 9 que se nota que son puro relleno. En plan, nótase hasta que eu creo que as fixeron as carreiras, ao mellor porque eles xa viven noutro nivel de disco gira, e o que lle interesa é chicar cancións para fora tocar e tocar e tocar e sacar contido novo, pero vese que aí atrás que hai moitos temas que están sacados de que terían que ser descartes, e iso daronlle para diante todo, e que dun disco a xente só se che vai a quedar con 2 temas. A ver, non sei, a min non me acaba de convencer agora. Claro, eles terán a súa base de temas mitiquísimos que lle van a funcionar sempre en directo e xa está, pero o Pero tamén feito ese depende. de que, non sei, a mí mólame que todo o que publiquemos, pois estar a justo con el e que nos guste. Ao final nos non só sacamos estes temas durante estes anos. Saliron 8, pero ao mellor hai 7 ou 8 descartes que quedaron polo camiño porque non nos gustaban, nin para tocar en directo, pois tírase con eles e xa se fará outro. Porque se agora tiverades que facer unha apuesta que digades, estás falando non de que os estes temas poden ser singles, pero do que queda por salir, cal pode ser o tema que igual máis vai sorprender ou que máis o pode petar, cal sería? Estamos de acordo tamén, creo eu. Sí. En Bueno, que vai supoño a que petar, es que te apuestas. Eu creo que vai non petar que te apuestas. eso é o que máis lle gusta a xente. É o que menos nos gusta a nós, seguramente. Non exactamente, pero é o máis bello, refiro, é o máis cercano ao disco vello e o máis lejano a todos os novos. Pero é o que máis lle vai gustar a xente. É moi melódico, ten uns coros de puta Sí. madre, O a máis xente movido tamén, digamos, é o máis bailable, non tamén Ten non ten directo. sería ten un single. unha temática de fondo tamén, que ten un mensaje relativamente importante. É algo tamén ao que lle damos bastante importancia, que creo que, bueno, que creo que hoxe en día perde un pouco de importancia, pero as letras todas teñen detrás un mensaje importante e un pouco traballado tamén. Non simplemente escribir calquer cousa, a nós nos darlle un sentido, sobre todo porque creemos que o estilo pois sempre foi asociado a nós mólanos que se así a un pouco o tema reivindicativo deixando ese mensaje detrás, aínda que sexa de xeito irónico, como pode ser, por exemplo, no último single que sacamos de Oído Cochina, que trata o tema dun xeito metafórico, pero si ti te fijas, sabes o que quere decir. Entón, ese tema trata un pouco o tema da ludopatía e tal, e creemos que ese tema a xente lle vai a entrar polo ollo. É que, mira, acabas de dar claro, eu teño aquí, bueno, vos non o vedes, a xente no directo sí, teño aquí o disco de Catalina Grande, Piñón Pequeno, que de feito van a estar aí no Castelo este ano, e é un pouco o seu estilo un pouco o que estades a comentar agora, non? O feito de facer cancións que son un pouco jiji jaja de ca risa, ca tontería, pero que estás metendo unhas letras, coño, que estás dando mensaxes e estás facendo pensar. E unha cousa que me mola a vosa tamén, que joder, facedes letras que curradas, letras que é o que dicías ti, Javi, que agora mólame moito grupos que teñen letras vacías, que Claro. sin tontería, pero que se perde un pouco tamén eso, non? O de, oye, pois se vos sale facer cancións deste estilo, pois por que non usar a vosa música para tentar concienciar ou que a xente pense en cousas? Sí, de feito escapamos da política en este disco. O anterior era casi todo crítica social política, e en este foi casi todo crítica a temas moi concretos que de verdad pensamos que é importante reivindicar, como a prostitución, como son os lumes en Galicia, como son a ludopatía, temas que son un problema real social dos que non se fala moito. É que ves na calle, o sea, ti podes escuitas algunhas cancións e xa te vas dar conta de que isto está pasando, é verdad, ao mellor falase algo, falase máis en Twitter menos, pero creemos que está ben pois deixalo plasmado nunha canción, que quen o escoite pois ou ben se sinta identificado
ou ben se de conta de que estas situacións existen. Por exemplo, Tendencia Suicida, que fala dun tema son os suicidios, máis que eso, máis sobre todo centrado no bullying, que é un tema que nunca se falou pois o suficiente como se debería falar, e o resto de temas igual, todos teñen algo, todos teñen algo que dicir, e creemos que iso é importantísimo para nós, vaya. Claro, non usar, non o que volvendo ao que vos repetín antes e o dixen xa varias veces, o feito de, oye, vale, a música ahora funcionará o disco ou non, eh, vos levará a 1000 festivales ou vos levará a 50 ou a 5 ou a saber o que pasa, pero que sexan cancións que vos vos sentides contentos e que usedes a vosa música para algo, non? Porque ao final, joder, facer unha canción como a de Tendencia Suicida, poñer o foco no bullying, poñer o foco nos lumes, poñer o foco na ludopatía. Son, por exemplo, o bullying ou a ludopatía. A ludopatía é algo que está moi normalizado, que este aí. Vos seguro que coñecedes xente que todas as semanas apuesta, que todas as semanas está nas tragaperras, que todas as semanas está deixándose cartos e se ve normal porque, no, meto 3 euriños aquí, meto 4, pero hostia, ao final son cousas que son problemas e poden traer moitas desgracias e moitos jodiendas para familias e para Claro. persoas. Que Así, Sí. claro. é o que vos levou Sí, a vos Dani. a chegar a estas cancións? O sea, cales son os clics ou eses puntos nos que vos fai que a vosa cabeza pense nesto? Nós normalmente facemos unha chuvia de ideas, sempre antes de compoñer, elegimos o tema, e co tema compoñemos. Non sale o tema da nada. Collemos e dicimos de que nos apetece falar, que está pasando. Pois en verán fíxose lume, porque estaba habendo os incendios en Galicia e era algo que nos tocaba de cerca. Coma eso casi todo. Hai un input, alguén lle ven á cabeza, vale, pois eu no periódico leín sobre a ludopatía, ou leín que a un chaval se suicidou porque lle facían bullying no instituto. Deses inputs entre todos facemos unha chuvia de ideas, escribimos todos os temas que máis nos interesan e dai sale, pois vamos a falar disto. De feito temos unha lista de cousas para falar xa no próximo disco. O sea, xa pensando en próximo disco. Sempre, iso sempre. A ver, esperemos que non teñan que pasar 5 anos desde que empecemos a crealo para Correctísimo. grabalo. Non, porque van ser 3 temas seguramente, non? No, pero sí, a ver, aí na forma de traballar os temas e tal, cada un fará un pouco o seu xeito. Pero sí, o que dicía Adri da chuvia de ideas, a nos sempre é algo que nos funcionou moi ben, no sentido de... Claro, eso é algo que, como comentábamos antes, só se pode conseguir traballando os tres xuntos. Normalmente, se hai unha persona únicamente traballando na súa casa, non fai unha chuvia de ideas, porque sería unha chuvia de ideas contra sí mismo. Pero, entón, nós é algo que sempre facemos así, sempre incluso escollemos o tema e a partir de unha vez que temos o tema empezamos a desarrollar a música e letra ao mesmo tempo, non facemos a música por independiente e despois lle poñemos unha letra por riba, porque sempre que o fixemos dese xeito queda todo como posto con calzador, chamámoslle nós. É dicir, tes unha base xa feita e por riba meteslle un pegote no que intentas que cadre, sabes? Que ao mellor outros estilos como pode ser o rap funciona de maravilla, porque eu creo que a maioría dos rapeiros traballan sobre unha base, pero no noso caso gustanos ir desarrollando todo de xeito conxunto. Incluso, pois, se Adrián saca unha melodía para vós que mola moito, pois vamos a buscar unha música que nos adapte a esa melodía, non tanto a adaptar a vós a unha música preestablecida. Dese xeito vamos traballando e tal, e van salindo os temas que, bueno, si sempre intentan levar un mensaje. Que moitas veces non se lle dá importancia ou non valoramos todo o proceso creativo, todo o proceso que leva a crear unha canción. De feito, mira, outro día lía a un membro dun grupo que xa sei un pouco en Twitter de que un periodista como medio ninguneaba o tempo que lles levaba crear unha canción e claro, hostia, crear unha canción, chegar a todo o que se sale no disco, xa falades antes de as voltas que deron as cancións que levan tantos anos e hostia, que é un proceso que non é tontería, non? Que
é moi complicado e vos leva tamén a esas discusións ou esos falar para chegar ao debate, non? Que hai que poñer moito en valor eso, que meterse e "Buah, vaya mierda de canción", xa, bueno, porque igual para mierda, o que che parece unha mierda de canción foron meses ou incluso anos para chegar a que o grupo dixese, pois mira, estamos contentos, sacamos esto, non? Claro, eso depende un pouco tamén, eu entendo, da forma dispois que ten cada grupo a hora de gravar. Por exemplo, nós non traballamos con produtor. Entón, realmente, eu creo que un grupo que traballa cun produtor como tal, pois ao mellor sí que se pode permitir irse ao estudio cunha idea e traballar sobre esa idea directamente no estudio e que o produtor lles aconselle moitísimo o que facer e desarrollar esa idea e terminar gravando o tema. Nós como non temos cartos como para podernos permitir traballar dese xeito cun produtor, ao final nós facemos un pouco de nosotros non lo guisamos, nosotros non lo comemos. Nós facemos o tema inteiro na casa, incluso antes de dispoñernos a ir a gravar, facemos unha preproducción na casa na que collemos os temas e decimos, bueno, neste caso fixámolo con un chaval que se chama Jesús do Toumo, que é de Leiva, que desde aquí lle mando Un saludo. un gran abrazo e lle dou moitas gracias por todo o que fai por nós. verdad que sí. E collémolas con el para ter unha opinión externa tamén a nosos tres. Collemos os temas, escoitámolos, probamos a cambiarlle cousas, sale unha idea e intentamos metela, aínda que o tema xa estuvera feito, el apórtanos algo, probamos a cambialo, de forma que nós cando entramos ao estudio levamos o tema completamente pechado e os cambios que nos facemos no estudio son mínimos. Basicamente o que nos dedicamos é a gravalo e xa está. Que obviamente molaría poder traballar con produtor, por supuesto. Ese é outro salto de calidad que dá toda a banda, pero bueno, creo que a maioría das bandas emerxentes pois non se poden permitir traballar dese xeito polos cartos que che pode implicar gravar un disco traballando desa maneira. Pero como que gravar, como que producir, como que eso costa cartos? Se seguramente se ten que ser todo baratísimo e fácil que vai costar cartos. Non me digades que incluso ir a tocar a sitios tamén custa cartos, non? Tamén gastades cartos en ir a tocar aos sitios. Joder, non se lle dá importancia a eso, o sea, isto fora collas. No. É como, coño, moitas veces tamén se critica que bandas saquen EPs, falábamos antes de sacar EPs, pero moitas veces se sacan 4 cancións únicamente porque o presupuesto que hai para gravar é simplemente de solo podemos 4, porque claro, os emerxentes, a xente Lendacaris, que falabas antes, ou calquera grupo, eu teño aquí, que vos tampouco vedes, pero teño aquí Los Chicos del Maíz, pois poden gravar 50 cancións seguramente porque teñen cartos suficientes para poder facelo, pero no voso caso, cada euro conta. Pasa co tema Va dos sempre videoclips. limitado. O sea, Nós temos sempre- moitísimas ganas de facer videoclip, por exemplo, agora. Que pasa? Era elegir videoclip ou merch. Que eliges? Temos que facer merch, non queda outra. Polo menos despois farase un videoclip se se pode. Pero por ahora cando vendas a roupa, faremos un videoclip. cando vendas a roupa terás os cartos que tiñas antes e algo máis para poder pagar un videoclip. Ao final todo, pero bueno, o sea, parece que nós estamos aquí chorando, isto non é chorar, No, refiérome. no, É a problemática que teñen todas as bandas, refiérome. Eu non o digo É porque a problemática que teñen todas as bandas. No, Xago. Non é porque a xente pense chorar, sino porque ao contrario, creo que hai que poñer, e isto tamén me gusta moitas veces en todas as conversas, falalo, para que a xente se dé cuenta de que, por exemplo, e agora tamén falaremos do concerto que ides a dar en Santiago, cando se di, que as entradas non sei que, ou non sei ca, coño, é que para vos todo é moitos cartos e é todo vos ahora, joder, sacades un físico, sacades o merch, de primeiras estades en menos X euros. Sí. En menos algo. En menos Exactamente. E para vos, para chegar a 0 euros, para chegar a recuperar, pois igual son non sei cantos discos, non sei cantas camisetas, e é tempo. Entón, que a mí me gusta falalo e que a xente diga que pesado outra vez falando desto. Sí, para que se dan conta de que, joder, que é unha inversión moi grande todo o que supón facer música ahora mismo. Por eso che ten que gustar, eu digo sempre. Se non che gusta, non porque non lle vas a poñer as ganas, que si pagas un diseño é porque che mola o que vas a sacar. Si non o pagas. E se pagas un merch é porque che mola o diseño, porque si non sacas un merch. É Entonces, unha ao final- inversión que se fai
que se fai non para ganar cartos, sino para esa experiencia personal que vamos a ter de esas camisetas que fixemos con o diseño e tal, que nos costou X, pois está guapísimo, valeu a pena cada puto céntimo que gastamos, o disco mismo, esa sala que alquilamos para poder tocar, valeu a pena, xente escuitounos, voloulle, todo eso, máis que un gasto, para nós, prácticamente unha inversión para, para que vale a pena todo o que no que estamos traballando, digamos. Claro, porque é un pouco tamén como, ao final, eu gasto cartos no fútbol, en viaxar ou en comprarme unha entrada ou tal, pa vos o voso vicio ou un dos vosos hobbies principales é o grupo, entón é como, vale, pois gastamos cartos, pois xa está, pero é como se eu que hai máis pérdida de cartos que eu ir a ver o Depor a León como fun fai un par de meses, pois mira, que pérdida de cartos, pois vos pois decidís tiralo por aí. Eu tamén padezo dese defecto, eh. Sí, pero eso xa non ten cura nin ten nada, No, é ese un xa vicio. Os que somos do Deportivo temos esa enfermedade. por desgracia. Ah, Entonces, do Depor, ti, Dime. Xavi, E Gerai Tamén. tamén. Gerai, eu non son de fútbol en general, eu non consumo fútbol. faz ben. Pero Eso do que te Depor, libre. do Depor tampouco son. Faz ben, non, faz ben, nin consumir fútbol, nin ser do Depor. Pero no, nunca me molou moito, eh. Tamén, na casa tampouco me inculcaron, a meu pai non lle gusta nada o fútbol. Tamén lle gusta moito a música, pero o fútbol nunca lle gustou nada. Mira, que se nos puxéramos a falar ahora do Depor, bueno, nestes días, ahora que estamos grabando isto, aínda podemos falar de alegrías, pero Vamos ben, de momento ahora vai ben. si no, ahora polo menos Non nos queixemos. pues, igual non, mellor non falalo moito, non vai a ser que Para cando sala o vídeo xa temos a Pero, próxima derrota. claro, é que igual. sempre lle teñen que dar un par de cucharadas de bo sabor para que cando veña a hostia doia moitísimo máis, así que Mira, o que seguro que non vai doer, o que seguro que vai a ser un auténtico festón, o que seguro que vai a ser unha noite histórica, non haberá tanta xente como a no Resu, porque non vai entrar tanta xente, pero o próximo 15 de marzo, oxalá que cando a xente este vendo isto, pois xa non queden entradas, xa este todo vendido e xa non hai mala suerte, xente, tela comprado, e se non, pois na descripción vai aparecer o enlace para que as compredes, estades na sala Sonar de Santiago de Compostela con Lisdexia e con, como se di? Novelouro. Novelouro. No, velo. E con Novelouro, perdón, Novelouro, pero que non sei, prefería preguntar e non dicilo mal. Joder, é o irmán de Xanma, dos Rapantes, tío. É o irmán pequeno de Xanma. Vale, vale. Hostia, interesante. Pois vai estar guapo entón, ben. Sí, o concerto ese é un pouco poder murdán, o sea, Sí, como todos os que todos vemos os en que vamos Compostela. somos todos de muros. invadir sea, aos picholeiros. Sí, a ver, ese concierto nos tomámoslo con moita ilusión, é así a sala que collemos en Santiago para poder facer a presentación do disco, digamos así un pouco un día especial, onde pois tocaremos todos os temas do disco novo, intentaremos facer algo especial, levamos aí todo o merchan novo, todos os discos novos, tamén intentando pois que a xente pille aí todo o novo que lle apeteza. E despois a disfrutar pola nosa parte, a intentar disfrutar o máximo posible do concerto, a ver si ojalá vendamos as máximas entradas posibles, comprar entradas aí, pero nada, o sea, pola nosa parte xa estamos aí ensaiando a tope e creo que vai estar guai. Sí, eu penso que sí. Vai haber sorpresas? Ou vai haber algo aí moi especial? Hubo un salto cualitativo a nivel banda, a nivel equipamento da banda. Refírome, estuvemos 5 anos nos que seguimos tocando, non sacamos nada de música nova, pero tocamos, movémonos, demos conciertos, aforramos pasta. E aparte de invertir na banda, no disco e no merch, invertimos moito en tema de material. E vamos a ir, estamos ensaiando moi cómodos ahora mismo, con material novo moi a justo, a verdad. Eu creo que vai ser Bueno, un cambio chulo para a banda. Eu este ano
por culpa de, bueno, Chema, que é o rapaz que toca en Lisdesia, e a batería tamén en Capital Boscov, marchouse para Madrid, entonces eu estoulle facendo os conciertos na batería a Capital Boscov. Capital Boscov é un grupo que, bueno, a verdad que traballa bastante dun xeito bastante vanguardista, chamémoslle, con todo o tema da posta en directo, soltando bases e todas esas cousas. Eu rapiño moitas ideas, gustame aprender moito. Entón, bueno, pois un pouco eso vamos intentar trasladar ao noso directo e tal, o feito pois de nos empezar a tocar con metrónomo, Sí. o feito de soltar bases nos tamén por detrás e tal, ca finalidade, bueno, sobre todo sendo tres, que unha guitarra e un baixo non é o mismo que un grupo xa que sea dúas guitarras, non sei que, pois intentando darlle un poquinho máis de potencia ao directo e tal, para mellorar a calidad, digamos. Creo que iso sí que é un salto importante que vamos a dar. Joder, que guai escoitarvos isto. A verdade, esta cousa de decir, oye, pues nos profesionalizamos un poquinho máis, vamos a facer cousas para mellorar, vamos a coller estas ideas, vamos a tentar que se vexe algo pois moito máis currado e traballado. Está guai vervos con esas ganas e esa ilusión. Sí, mola, máis tamén como que para eso tocamos tamén, sabes? Ao final nos levamos moitos anos cunha mesa de este tamaño de 3 canales, creo que ten, ou 4, que no seu momento valeu 200 euros, que para nós era moitísimo, comprámola con 17, 18 anos. Ahora temos unha de 20 canales, creo, de 16, non me acordo agora de canto é, pero unha mesa digital, cada en seu in-ear, cada en súa petaca inalámbrica, eh, eso, mellorar tamén os ensaios, ao final ensaiamos agora antes ensaiábamos na Nasmo, ahora estamos ensaiando por horarios, porque ao final ensaiamos os domingos casi sempre, en casa de Javi, era ruido. Antes eu acórdome ensaiar e salir con non oía nada, do jaleo todo. Prácticamente sangrando os oídos. Ahora ensaias comodísimo. Escoitas a voz perfecta, non sales dali forzando, é unha maravilla. Xa solo por eso xa valeu a pena. Refírome por poder ensaiar tranquilos en casa. Xa quitando como sala de portas para fora, xa de portas para dentro valeu a pena un abismo, porque ahora estamos a gusto. E de portas É un para pouco fora, creo que vai molar tamén. a profesionalización dos grupos, eu creo que tamén é un pouco a evolución habitual, non? A ver, cando tes 18 anos, pois é normal que non profundices nesas cousas, pero bueno, unha vez que vas cumplindo anos e o grupo vai medrando un pouquiño, pois sí que vas pouco a pouco mellorando certas cousas ou preocupándote de intentar mellorar certos aspectos do directo. E nese sentido o tema este todo novo que vamos a meter, creo que sí que axuda moito a mellorar eso, E tamén vai un sin pouco dúda. quizás relacionado, non? Eu, por exemplo, o noto conmigo, con agora, pois estou pensando facer unha inversión, comprarme outras cousiñas para facer outra entrevistas en persona e demais e poder moverme de outra forma, pero é un pouco de decir, claro, empezás a tocar moi xóvenes, non sabedes tampouco, non, canto ides a tocar ou como vai a funcionar, e claro, eu imagínome dicir, porque unha guitarra si hai guitarras por 100 pavos de segunda man e guitarras moi perralleiras e as baterías podes ter uns platos barateiros, o baixo o mismo, Aí. non? Pero claro, non vas a dicir igual, hostia, non me vou gastar 6.000 pavos nunha guitarra, por exemplo, para que? Para tocar 2 días, para que despois tal. E todas as cousas van un pouco nese estilo, non? Non te vas a coller un sin IAS, unha petaca, todo este rollo, que son cartos, para que mellor igual diste, pois, canto tempo vamos a estar? Ao final levamos moitos anos e tamén eso que dicía Javi tamén ao principio de Capital Boscov fai ese rollo, ves que é algo que funciona, que mola, que se pode aplicar á nosa banda, que podes añadir X detalles sin ser exagerado tamén, que poden molar, uns mamamos dos outros, como se suele dicir, ¿no? Todos nos conocemos, todos vemos como toca un, como toca outro, todos compartimos escenario entre nós e aprendemos uns dos outros tamén, E iso está que eso guapo. mola moito. É que iso que me Sí, mola está guai. Sí, claro. de aí de Muros e pois Eso está guai. ao final sempre toca falar desto, non? Que dicía ao principio que non quería tratar moito, pero toca. O feito de, joder, ves, ahora, pois mira, Javi por circunstancias está tocando con Capital, eu puiden ver aí ese concertiños con el, pero está guai esa cousa de, vale, oye, ves aquí que te sirva, non? Para aprender, que o poidas levar ao teu proxecto, que o voso, pois igual sirve para que Disdexia tamén fagan algo, ou vos Sí, é que podedes vamos polo sirva... mismo camiño, refiérome
Lisdesia tamén vai a tocar con eso, o sea, Lisdesia vai meter bases tamén en directo e todo. Ao final, nese sentido, De feito, todos aprendemos. diría Nos fomos gravar a donde fomos, a Estudios Mafia, por un disco de trapos sucios que sacou en 2016, que se chama Idiocracia, creo que foi en 2016, que sona de puta madre. Refírome, nos oímos ese disco e dixemos, este sonido, Queremos que son así. sabes? E fomos gravar por eso. Refírome, non porque o conoceramos nós ou non, por eso, porque ao final unha banda de Muros sonaba guai. É unha banda que se separou fai anos e dixemos, joder, vamos a falarlle a ver si podemos ir gravar aí. Ao final movémonos todo o que intentamos, é como os diseñadores. O diseñador é o batera de Terbutalina. Entonces, todo o que se foi facendo é por contacto directo con bandas do redor, que eso está guai. Mira, vamos a ir pechando a conversa, vamos a ir xa ultimando, que non vos quero quitar moito máis tempo que vides de traballar. Algún de vos ten unha cervexa, está deshidratándoos, eu non me trouxe nin auga, entón vamos a ir poñendo o peche. E antes de falar un poquinho outra vez de cousas musicales, eu quero facervos unhas preguntas que son como as preguntas que se están convertindo en típicas aquí da Canle, e que, bueno, pois indican un pouco que tipo de personas sodes, vale? Indican, hai unha base científica non demostrada que, según o que respondades, vai a dicir se sodes psicópatas ou se sodes personas normales ou si é mellor guardar as carteiras cando estemos con vos, tal cousiñas, vale? A primeira delas, agora hai de saber porque hai unha base científica que flipades. Choco Crispies para cenar, sí ou non? No. sí, No, jamás. Eso é desayuno de toda a vida. Cereal, depende. desayuno. para cenar e para desayunar. Normalmente desayunos, pero a veces si non teño moita fame me apetece así. Claro, pero, o sea, Geray, ti non contemplas estar, joder, que non tes No ganas sofá, de vendo unha cenar, peli e meterse. poñes uns chocapis, un poquinho de leite, e non contemplas eso, o sea, Sí. parece unha aberración Jamás. eso. Bah, Un non tanto. colacadiño quente e a Ainda, dormir, mira, eso ainda o maravilla. fixen onte. Home, Eu non quero dicir nada, non quero mal meter tampouco, pero igual é hora de que busquedes un novo baixista. Igual é hora de que... Baixista psicópata, sempre entre ver. Bueno, é que, joder, Choco Crispies para cenar, si, é un sí, non hai máis. Pero bueno, venga, seguinte pregunta. Un día de ensayo, un día de concerto, comedes, pedes unhas pizzas, estás aí cenando unhas pizzas, tomades unhas cervecitas, tal, e sobran uns cachos de pizza, vale? Sobran uns cachiños aí que os deixades na casa. Salides de festa, vades ao concerto, seguides bebendo, volvedes de madrugada ou a primeira hora da mañán. E tedes fame, porque polo que sexa o hidratarse de noite suele provocar que haxa ganas de comer. Chegades a casa, vedes esa pizza que está na mesa, vale? Na mesa ou metida no forno. A comedes. Pero como a comedes? Fría ou a quentades no microondas? Ou... Fría. Pero Frísima. non a comer, eu devoro a fría. eu de si calle. pode ser quento Non enchufas a sándwich. Pero non vou quentar, vou a comer fría. A verdade é que vou comer Pero fría. comes e Pero, chegas... espérate, se a quentas onde a quentarías? Si pode ser no forno, mellor, pero non vou pasar ese traballo, vou na comer Eso é que fría. dixo, para quentala no micro como a fría. Vas chegar a rastro, Claro, vas a abrir a exacto. porta como Ou a quento no podas, forno pegar a ou a coller como da mesa. Vale, bueno, bien, aquí sí, joder, aquí sí. O sea, no forno vale, porque a quentas no forno me vai estar máis pasada, pero vai a manter a esencia. Pero quentala no Sí, microondas, no micro- que despois queda toda blanda, coño, a comer Chicles. fría. Comer plástico... É que mellor fría, aparte vas a chegar que dar igual, porque ao final Non pasar o traballo, polo menos. que Non te vas a enterar. nun kebab aí ás 5 da mañá que diste, mima, estou tan borracho, pero estou vendo que está cheo de merda e comes o kebab e entrache de puta madre, o sea, Maravilla, eso é o mellor do mundo. Hai que preocuparse se ves o kebab limpio. Si está Tamén é todo verdade. reluciente, eso vai estar malísimo. Tamén que é verdad. Outra pregunta culinaria. Tortilla de patacas. Esta pregunta é moi típica, ¿no? Ojo aí, Sei por onde vas. Con cebola ou sin cebola? Eu con. O meu justo con cebola. Sin Pero sei que cebola con polémico chourizo. isto, Sin cebola con Con chorizo. cebola. Con cebola con chorizo. A peor de todas. No, moi boísima.
3 días repetindo, che, o estómago. Oye, pero Conse, chourizo tamén é interesante metelo. Sí, sí, sempre pega ben, pero con cebola tamén. E a facedes con cebola, la podo tolerar, non é a miña favorita, pero estilo Betanzos, así cruda ou ten que estar moi pasada? Eu cruda, No, cruda, moi cruda. A min eu ben cruda. feita. É que estou, son psicópatas. Ao final sí que vamos ter que botar a Gerai, Que estás facendo aquí? O sea, en tantos anos non estás non sodes conscientes de que tedes a un psicópata no grupo. O sea, tanta amizade tedes que non sodes capaz de ver a realidade do que hai. É que Mima ten, pasada no hai. é que ten todo. Eso Pasada non é. no, tío. Mellor eso que coller salmonelosis. Pois, así. pero espera, pero Tío. cando vamos a tocar por aí e poñen cruda, come igual, nunca se Sí, queixe, é verdad, eso é verdad. Eso é verdad. Si me Ves? poñen diante con... Pero, oye, Home, non. por experiencia, coller unha salmonelosis non te crees que é tan malo. A min cando a pillei que fai 20 anos xa, creo que fai, ou algo así. Adelgacei 20 kilos en 3 semanas. Foi unha dieta A dieta de puta buenísimo. madre, Foi unha Así dieta de de puta puras. madre. Falabades antes de música, un pouco dos gustos. Se tiveres que recomendar agora, se abrides o Spotify do que estáis escoitando últimamente ou queres dicir, oye, escoitade isto, ainda que sexa, pois Lendacaris ou calquera banda que coñecemos, pero que dires á xente que ten que escoitar? Pois, É mira, complicado. isto é curioso porque eu xusto empecé a escoitar un grupo que me saleu en YouTube de casualidade, nunha entrevista que estaba facendo o seu frontman, que é así rollo punk tamén, moi melódico e tal, que estuve escoitando e os temas mola moitísimo, a verdad. Chámase Free City, é a puta hostia, sonan de puta madre, non sei, estou escoitando agora e estou bastante enganchado deles, a verdad. Anoto, que non sabía, mira, ves? Un asturiano, se non me engaño. Por facer un símil é un rollito así un poquinho de sacato. Si non me engaño de grupo, igual estou tirando un triple, pero creo que sí. Sí. Hostia, pois interesante. Se un ruido así de sacato, interésame. Uf, eu é que escoito de todo. Eu non sabería, eu estou moi enganchado a un tío que toca country que se chama Noah Kahan, que é moi chill, pero tamén a verdade o que máis escoito agora mismo estou enganchadísimo a movida que hai en Inglaterra de punk rock sucio deste que mola moitísimo. Idles, Frank Carter sacou agora un disco que está guai tamén, non sei, toda esa movida. A verdade, hai moitísimas bandas. É que está en Inglaterra está vendo unha movida chulísima agora a nivel musical. Pa min, ao meu gusto. Entendo que non lle guste a todo o mundo tamén, Sempre escoitei música moi... Pois antes escoitaba moito metalcore, moito metal en general. Ahora tiro máis a eso. Si a un punk máis sucio e máis noisy, como se suele dicir, non sei. Non me gusta encasillar tampouco os grupos por Por estilo. etiquetas. Sí. E ti, Javi? A ver, a min tamén me mola moito o rollo que acaba de comentar a Adrián, ese rollo inglés, rollo, bueno, Frank Carter, Idles, incluso xa, bueno, aínda que non creo que non son ingleses, pero un grupo como pode ser Cleopatrick, se alguén lle quere investigar que os escoite, pero bueno, eu vou tirar polos da casa, eu, se tuvera que recomendar algo ahora mismo, é o último disco da Phonic, que está moi ben. O teño aquí tamén. Suena como un cañón. Auténtica gozada, Sí, Auténtica está gozada. moi ben. Que ben o fan os cabróns, A verdade que Moi ben. o fan de puta madre. Vou este venres, bueno, fun xa, fun a veros aquí na Coruña, teño moita gana, nunca os vin en directo e teño moitas Está o directo está increíble. É un cañón. Eu vino varias un veces. É case mellor que o disco, Está para guai. min. Eu disfrutei moito cando os vin. Se tiverades que coller vale, ahora falamos de recomendacións, pero se agora, pois eu que sei, esta canción, este artista que escoitades, pero que non recoñeceríades públicamente que escoitades, este placer oculto, non? Este, que sei, pois Bad Bunny, que escoitades Bad Bunny, que vos mola moitísimo poñelo na casa de vez en cando, ou Pimpinela, ou calquera cousa así que non é o habitual, pero que o poñedes e vos motiva. Hai algo deso? Tedes algunha cousa así? Puf, Eu sí, A ver, pero se queredes eu decirlo vos antes, dale. eu sí que escoito reggaetón.
Entón, a veces e tal, e ao final se vas ás discotecas non che queda outra. Sí que, a ver, non o poño na casa tampouco porque non me flipa escuitalo na casa. Despois vas á discoteca, escuitar e tal. Algo así que escuite que me flipe. Tería que pensar, a verdad. Así de primeiras... A min poñenme no chollo One Direction, tío. Ahora a veces poño One Direction, algunha canción. Pero das vellas. Ojo, cuidado, Cuidado, hostia, esta confesión... Dura, Eu vou polo mismo camiño, pero eu o último disco de Harry Styles, a veces mentras traballo aí amigo. dolle duro. É que a min poñenme no chollo, de verdad. Eu dixía, hostia, pero son vos. Refírome, a produción dese grupo é hostia. Ao final fan unhas melodías cojonudas. Bueno, tamén, claro, outro máis. BTS sonan de puta madre. Tamén as cousas como son. Eu BTS sí que non os escuitei na vida, tío. Eu BTS, sí. Sonan moi de Eu puta nunca, madre. O tío. sea, serán K-popers co seu estilo, claro, e tal. Pero é que despois, obviamente, teñen a produción que teñen e ao final son cousas que sonan guai, a verdad. Bueno, eu Sin entender unha puta mierda. para que non quede solo vos aí confesando, eu ahora que non me abastío de BTS e o K-pop, eu tive unha época fai uns anos de moitísimo K-pop, pero que me poñía a concertos porque me flipa, o sea, a mí unha cousa que no K-pop que me encanta da cultura que teñen, que é moi jodida para os grupos, que moitas veces están demasiado explotados, pero como ali todo é ultra espectáculo, como todos os grupos teñen un montaje da hostia, como todo, ali non hai un concertiño na Sonar que ides ali e ides a poñer só os instrumentos, ali todos os putos concertos de calquera grupo que está, ainda que este comezando, van á televisión e teñen unha escenografía da hostia, todo o mundo. O sea, a cultura musical ali neso é flipante, é flipante. É unha cousa Son ídolos de masas, máis que nada. O sea, sei que viran as noticias que cambiaran a putísima lei para que puderan facer a mili en plan nun orden concreto para que non se desfixera os grupos. É unha putísima De locura. feito, polo que leín eu, como que lle quitaron. Non tiñan que facer a mili. Fixeron ao final por presión social. Ao final creo que sí, claro. Por presión social. Fixeron porque a peña lei dixía, porque estes non van, non sei que, pero chamábase a lei BTS, creo, ou algo así, que falaba de que non tiñan que ir a mili. Que a lei é obligatoria. Imaginades eso agora outra vez aquí. O sea, que vos estades vos estades petando con 18 anos, volvemos para atrás. O estades petando xa de primeiras e de repente pum, rapaces, hai que ir a facer a mili e non son un mes, senón que é un ano e pico, tens que estar aí e se corta toda a puta carreira. Hostia, sería unha jodienda, Sí. Se máis a ese nivel, refiro ao nivel que está esa peña. Sería un... A ver, que non creo que morreran tampouco, Que va, eso, volven ao Prefiro mellor 5 anos despois e petando máis que volven a optar igual. Pois, rapaces, moitísimas gracias por ter estado por aquí. Durante toda a conversa, que non o dixen, bueno, aquí a miña dereita, a esquerda de Gerai e de Adri, a dereita de Javi, no centro dos 4, leva todo o tempo o cartel co concerto do 15 de marzo, Sala Sona xente con Lisdexia e Novelouro, e... Oye, que por certo, que non o dixemos, entradas anticipadas 8 euros, en taquilla 12 euros. Para un concerto con un artista convidado con dúas bandas, precios de puta madre. Populares. Precio universitario. Sí. É máis barato do que costa un cubata aquí no Puerto da Coruña. Sí, é verdade, Entón, Sí que é. entón non pasa nada. Esa noite perdemos un cubata todos e compramos a entrada que non pasa nada. O sea, ali nos veremos. Moita sorte co traballo, que vos traiga o maior éxito posible, que vos traiga, pois, que vos os coitedes e estedes orgullosos do que estades a facer, que vos traiga o máximo número de concertos e, sobre todo, rapaces, que vos traiga moito disfrute, o máximo de concertos nos que o pasedes ben e que pois este 2024 veña cargadiño de boa música e oxalá vervos en moitos carteles e en moitos sitios. Como sempre, Moitas gracias. a despedida, as últimas palabras, o peche é cousa vosa, así que, como se queres falar 10 minutos, tedes as últimas palabras cada un de vos. Nada, Bueno, pois, gracias a ti, Dani, en primer lugar, por traernos, por deixarnos falar un pouco de todo, encantados de falar contigo. Nada, chavales, xa sabedes, escoitado o noso último traballo, tanto singles como
como disco, tan pronto sala. E que si podedes vir a vernos, nos encantados de vervos a vos tamén. E non dis nada, Adrián. Bueno, digo eu, Dale, non? Javi, dijo al final. Nada, Estás para bueno, repetición. repetindo nada, gracias a ti, Dani, por supuesto, que sepas que estás invitadísimo ao concerto da Sonar. Nada, a xente, se lle apetece, lle mola que compres entradas. Si ese día lles apetece comprar merchan, discos e de todo, teremos de todo ali. Si despois queren tomar cervezas con nós tamén está admitidísimo, por supuesto, que nos encanta Aceptamos nos falar ca invitación. peña despois dos concertos. E aceptáis invitacións. Invitacións Nada máis. a cervezas. Claro, Eu polo menos. Nada, que moitas gracias por todo. Gracias a todos. Esa é a conclusión ao final, non? Nos isto facémolo porque nos gusta. Todas as persoas como a ti que nos botades unha man e que nos visibilizades, está guai, sabes? Nós entendemos a vosa situación tamén de mola unir todo, sabes? Tanto audiovisual, ca música, está genial. Para nós é un placer vir aquí a falar. Nunca fixéramos unha entrevista deste tipo tampouco, é a primeira que facemos así. E dá justo poder enseñar o que facemos e compartilo ca xente desta maneira. Así que moitas gracias. Eu só digo unha cousa, ao final, mira, o pecho vou a dicir eu que sei, son así de gilipollas, pero Lisdexia pasaron por aquí e acabaron tocando no Bamboleo, ainda que fose, mira, foron ali, é a primeira entrevista, de aquí van a vir entrevistas na TVG, en moitas cousas, así que esta vai ser a primeira, pero así en medio con internet, pero van a vir moitas máis. Rapaces, moitísimas gracias. Graciñas. Vémonos nos escenarios. A ti, Dani. Veña. Moitas gracias. Veña, Gracias, chao. chao.